O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, acompañado da conselleira do Medio Rural Ángeles Vázquez, fixo entrega este mediodía dos premios Agader no Museo Centro Gaiás. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, renovou o seu compromiso cun rural con máis innovación, máis tecnoloxía, máis cooperación, máis benestar social e máis oportunidades, e que siga apostando pola remuda xeracional que lle dea o protagonismo que lle corresponde á muller. Así o afirmou durante a entrega dos premios Agader. Durante este ato de entrega dos premios Agader 2018, Feijóo lembrou que o rural leva modernizándose dende hai tempo, grazas en parte a unha dobre implicación que o fixo posible, un cambio de mentalidade social e tamén un compromiso dos poderes públicos. Nesta liña, subliñou a posta en marcha por parte da Administración Autonómica dunha batería de medidas que proban a aposta ambiciosa da Xunta polo rural dos últimos anos, entre as que destacou as axudas a mozos para novas actividades non agrarias ou para grandes proxectos de transformación industrial. A aprobación dos adiantos da PAZ, o plan específico para fixar poboación no agro, dotado con 230 millóns de euros e que recolle 23 medidas diferentes. A iniciativa Impostos Cero no Rural para comprar ou permutar predios ou para que un mozo merque unha vivenda. A revisión do plan forestal, co obxectivo de permitir unha mellor posta en valor dos montes. Ou as axudas a concellos que garantan a limpeza de montes. Así mesmo resaltou a aprobación do Plan Básico Autonómico presentado hai unhas semanas para facer de Galicia un territorio mellor, ordenado e que contribúa a un maior desenvolvemento. Facémolo e farémolo cando aprobamos novos instrumentos de ordenación como o Plan Básico Autonómico, que permite aos concellos de menos de 5.000 habitantes delegar a súa responsabilidade para que a Xunta de Galicia asuma de forma directa o compromiso de facer un plan básico municipal e ordenar o territorio nese municipio para acreditar onde se pode construir, onde se pode facer unha industria, onde se pode facer un establo, en definitiva, para ordenar a casa de cada concello. Os gañadores da segunda edición dos premios Agader, dotados con 10.000 euros cada un categoría, foron Ale Vinred Cooperativa Galega, o Festival da Luz, o Programa de Atención ao Medio Rural de Afaor e Viña Costeira, Turisa Galicia, Veigas de Sabugueiro, Trasdeza Natur, a Cooperativa Galega Clun e a Posta en Valor da Terra para a Producción Hortícola Son.